Symfony aparece como unha ferramenta orientada a traballar a técnica de dirección musical. O custo en recursos dos ensaios de música é elevado. Para atallar unha parte destes custos, os músicos poden traballar por separado súas técnicas, pero o director sempre depende de seus compañeiros. Symfony preséntase como unha ferramenta capaz de interpretar as súas instruccións e crear unha entorna virtual para simular un ensaio cos seus compañeiros. Os compoñentes principais do proxecto son un sensor situado na batuta que rexistra os movementos do director e os tempos que marca. Unhas gafas de realidade virtual que lle permiten mergullerse na realidade do espacio virtual que se construe cos músicos e lle permite visualizar como se moven a ritmo das cancións que interpreta. Unha cámara que rexistra os xestos de dirección para regular magnitudes como o arranque da obra, o matiz, o que sería o volumen, e o final da obra. Para xestionar a canción que se está a interpretar se usa MIDI. MIDI é unha interface de instrumentos musicais dixitais que permite aos directores cargar súas partituras en formato digital e extraer os parámetros musicais que se modifican en función das directrices musicais que o director produzca durante o seu ensaio. Este proxecto permite a persoas en fase de aprendizaxe e amateurs poder teren unha experiencia sen depender de un grupo de persoas. A entorna inmersiva e a adquisición dos datos que transmiten os directores convierte este proxecto nunha ferramenta integral, apta para todo tipo de niveis musicais. Symfony pode presentar un referente na adaptación do ensino e aprendizaxe de técnicas musicais no futuro.